O concello de Grove continuará sendo municipio de referencia na degustación de marisco. Tras unha exitosa festa do marisco, a Asociación en Groves presenta agora as xornadas gastronómicas da Centola. En total somos casi 20 locales entre restaurantes e hoteles, e os restaurantes pois ofrecen a centola cocido ou algún plato elaborado, e os hoteles que se veñan a alojar a xente aos hoteles. A intención é traer a xente ao Grove. Estas xornadas supoñen un pulo económico para o Grove nun mes de tempada baixa. Pois en este momento supón axudar moito a economía do pueblo e a economía dos negocios, porque é un mes que se non houbera isto estaríamos non coa porta fechada, porque algúns seguimos abertos, pero sí un pouco mirando para o cielo. E non só para os restaurantes e hotéis, senón que con estas xornadas gastronómicas beneficianse moitos sectores. Con nós están as redeiras, que son as que fan as redes para que poidamos coller ese centolo, está a xente que subasta o centolo, están os remitentes que mandan a mercancía, están cociñeiros, restauradores, está todo o pueblo do Grove volcado nas xornadas da centola, que isto representa unha parte da economía do pueblo do Grove. As xornadas gastronómicas da Centola teñen como madriña a Ofelia Genseles, concursante de Masterchef. É o mellor produto do mundo, tanto na terra como no mar. Entón, poder estar aquí, poder animar a xente, animar a todo o mundo que veña a probar a Centola ao Grove, un lugar onde eu me criei, onde vexo os traballadores, onde vexo a paixón que lle pon polo mar a xente, pois para min é un privilexio. E como digo, a mellor Centola do mundo está aquí. Estas xornadas tamén son posibles grazas ao apoio de diferentes administracións. A mellor Centola do mundo está aquí no Grove, por iso tiña que ser aquí no Grove onde se fixeran estas xornadas. Da necesidade do consumo local, do quilómetro cero, do produto fresco, do produto de calidade, para favorecer, respetar e, sobre todo, fomentar e promocionar o traballo das nosas xentes que se dedica a estes produtos. A centola, un dos grandes manxares de Galicia, teña un protagonismo no Grove, na comarca do Salnés, e que lle outorga pois esa posta en valor, efectivamente, de todo o que é o produto do mar, pero tamén do turismo, a hostelería. As xornadas arrancaron hoxe e prolongaranse ata o vindeiro 11 de decembro.